A Corporación Vilagarcía coincidiu onte na necesidade de reclamar á Xunta de Galicia máis profesores e melloras nos centros escolares do municipio. Apoiar e entender as reivindicacións dos pais, dende logo, decir que o alcalde de Vilagarcía o vindeiro martes na xuntanza co conselleiro vai reivindicar todas as demandas e necesidades que ten os centros de ensino de Vilagarcía, tanto, insisto, materiais como humanas, pero, en todo caso, definindo claramente as competencias. Ese foi o resultado das mocións presentadas polos grupos de Esquerda Unida e do BNG, polas que se insta a Xunta de Galicia a atender as demandas dos pais dos alumnos de Vilagarcía. O alcalde Alberto Varela reunirase este martes co conselleiro de Educación, ao que trasladará estas peticións. Me refiro ao fondo da moción, que reivindicar melloras para os colexios de Vilagarcía, instarnos ao Concello que se encarga das obras de mantemento, e deso intentarei acadalo o martes coa reunión coa Consellería. E respecto ás AMPAs, pois darlle as gracias non pola intervención de hoxe, senón pola defensa constante dos dereitos dos seus fillos. A Corporación tamén aprobou por unanimidade un expediente extraxudicial de crédito preto aos 30.000 euros con destino ao pago de facturas pendentes. Por outra banda, o PP da Vila contou co apoio do resto de grupos políticos e a abstención do Goberno socialista para sacar adiante dúas mocións que teñen que ver con demandas veciñais. Unha delas é a acometida coa reparación dos problemas de inundacións en a rúa O Freixo, en Vilaxoán, e outra ten que ver co traslado do transformador de Fenosa en o lugar de O Pedroso.